amable, Ricardo de Marcén. Os paxaros e as ventás teñen moitas historias. Non é a primeira vez que escoito algo parecido, eh? Hola. Que tal? Como está? Bueno, descansado porque estou morto. Veu unha pega, no meu caso botou meses. Hasta que me din conta e dixen, é por min. Morreu. É daquela, xa morreu. Tardaches en pillalo. Sí, tardei en pillalo, pero bueno. Este que é o meu panteón daquela. No, isto é unha lareira, que é un compañeiro seu, a Santa Compaña. Claro, como vía os chourizos, dixen, igual é para min, pero non. No. Bueno, quere ir a onde vai? Si, vou ali a ver onde me destinan, porque claro, eu teño... Está morto e ten que vir ao Claro, destino. non quero andar aí vagando pola eternidade. Como un alma en pena. Quere meterse dentro dunha castaña e vivir tempo aí, non? No, que va, que me den un nicho soleado, con vistas. Pois a ver onde lle tocou. Vale, pois vou mirar a que era. Pregunta aí na oficina. Moi ben. Na oficina de pregunta xa lle dixe se vai para arriba, para baixo. A ver, non sei eu. Que tal? Boa noite. Pon a ver que ten unha entrada digna de min. Boa noite, que tal? Xa ve, morrín. Sí. Pois ben que yo sinto, Non se preocupe, o vecino para min é un descanso, porque entre a hipoteca, os veciños e Maruja rompendo a cabeza, xa me tardaba a min o día de chegar aquí. Estaba na caixa remexéndome xa por chegar. Si, home, si tamén é certo. Aquí además estáse de maravilla. Bueno, que? Quere entrar entón no inferno? Quero, si. Eu xa estive pensando no funeral, dándolle voltas. Eu creo que teño que ir dereitiño cara ao inferno. Xa mo decía Maruja, Maruja dime, ti vas po inferno, ti vas po inferno. E eu, mira, eu non quero levarlle a contraria a Maruja. Nin de vivo e menos de morto. Bueno, entón vostede foi malo da bondo? A ver, mala persoa non. Pero bueno, a ver, podo confesar que eu era dos que movía os marcos das leiras. Unhas cuartas, tampouco. A ver. Que va. No, por eso non se preocupe, que mira, se por mover os marcos a xente vai ao inferno, estaba aquí media Galicia. No, que va, no. Ademais por unhas cuartas, home, por favor. Me aplauden porque asustaronse que estos moven moitos marcos. Sí, pero bueno, unhas cuartas igual foron uns metros, así, mirando, carallo, se é outra cousa, Sí. Vea, que máis, confese. Bueno, tamén eu era de vez en cando iba a roubar ali as cereixas do veciño. Xa máis levantaba a tapa do váter para fastidiar a Maruja. Que tuvera un pouco algún pensamento impuro que a veciña do lado. Pouca cousa, Bueno, sí, pouca cousa, pero todo suma, A los ojos de Dios todo suma. Mira, para sair de dúbidas, vou mirar o seu historial. Moi ben. Dígame o seu nome, por favor. Pedro. Apelido solteira? Brandariz. Con B ou con V? Con B. Non me consta, Pois para B con V. Non vai ser que por unha letra quedeu vagando aí toda a eternidade. Que va. Pois tampouco me consta, Vostede aquí no inferno non está. Como? Un momento. Vostede foi de vivo a San Andrés de Teixido? Porque se non foi xa sabe o que lle queda. A San Andrés? Home, claro, fun, que hai que ir. Fun que a excursión da parroquia. Claro que fun. Bueno, a ver, abaixo de todo non cheguei. Claro, ali á fonte. Pero claro, se baixo logo hai que subir outra vez e eu non estaba para estes trotes. Un segundiño. Mire, acaba de chegarme un WhatsApp do tanatorio co aviso da súa morte. Ora que as novas tecnoloxías. Por fin, home, por fin. Noraboa, está vostede morto. Benvido ao clube. No, pero, como ainda chegou agora. Se eu levo morto máis dunha semana, xa cheiro e todo. Puxen as flores para disimular. Pensei que fora eu, pero vostede logo. Son eu. No, sabe o que pasa? Que ahora, cas novas tecnoloxías, deixamos un marxe mínimo de 3 días para asegurarnos, porque deronse casos de resurreccións. Canto vicio hai, O peor aínda. No. O peor aínda,
A xente aferras a vida como sexa, home, mira. Claro que sí. O peor aínda, xa se deron casos de avisos en falso. Oh. Mira, sin ir máis lonxe, nun programa da Galega, non hai moito, quixeron matar Alfari antes de tempo. Sí. Sí, no. Imagínense, porque claro, xa tiñamos aquí o sitio reservado al Fari, al Torito Bravo, e claro, vamos, imagínense que liada. Xa, na televisión galega, non? Sí. Xa me sona. Bueno, en todo caso, pelillos a la mar. Sí. O caso que vostede, dende xa está oficialmente morto. Oh. Moi ben. Entón... Vostede non notou nada, como está morto. Claro, Vostede non nota nada. Nada. Bueno, entón agora sí que podo ver o seu historial tranquilamente. moi Para que ben, se moi ben. me... Ui, Bueno, no. Vostede con este currículum de pecados aquí non entra, que vostede pecou moi pouco. Xa, é que entre o traballo, a familia, chegar a fin de mes, vaste liando, déixalo, e non queda tempo nin pa pecar. Claro, vamos deixando un día para outro, chego ao final non tes nin pecados. Pois eu sinto para que non pode entrar, sin pecado non se entra. Pero, a ver, mire, deixame vostede entrar, e eu se vou así pecando aos poucos, que eu se me poño peco, Sí, venga, mira, mira. Vais, mira, peco eu, mira, eu se quixera pecar agora, vais ao público e peco con todas. Picha brava, con todos, veña, con lo que se veré, ya. Bueno, mira, que con aquel, vamos, encantado. Él y eu. No, si non é por eso, pero mire como está... Sí. Mira, mire como está. No, es que agora hai un lío aquí. Hai que reservar praza, porque mire, entre os cantantes de rock que morren, sí, os banqueiros e os políticos corruptos, está o inferno cheo de mangantes. Que va, non hai sitio para ninguén. Non hai. Que non hai. Pois nada, daquela vou probar no ceo, a ver que tal. Por onde se vai? Onde vai vostede? Que? A ver, non son eu quen de meterme nos negocios dos demais. Sí. Pero para min que o ceo non existe. Non existe? Que va, mira. Eso é un invento do Rocco Varela para promocionarse. Pero eso non existe, home, non existe. Ou eso, o que non vai ninguén. O digo yo. Vostede se quere vaya, vaya, pero xa digo, ali non hai ninguén. Xa. Mira, ten que ir ali, ve a sección de toureiros. Sí. Pois xusto detrás hai unhas escaleiras, vostede suba. Suba. Escaleiras? Sí. Pois casi que non vou, que se cadra subo as escaleiras todas, pa nada, Casi, mira, vou quedar na mitad, no purgatorio. Non se moleste. E logo? Porque no purgatorio quitou no Papa. Quitou, non? Sí. Polos recurtes, con isto da crise, claro. É que por moito cepillo que saquen, pagar o luguer do Vaticano do purgatorio non lle saía, entón pecharon o de arriba. Sí. Bueno, pues así non podes quedar vagando por aí toda... Interesa unha plaza na Santa Compaña? Precisamente temos unha vacante dun que redimiu a pena. No, Santa Compaña, quite. Que esa xente non fai máis que andar toda a noite por aí. Deben acabar cos pés en carne viva, machiño. Bueno, carne morta, porque eles son mortos. Sí, bueno. No, acabar toda a noite por aí. A mí tampouco me gustaría. Sí, toda a noite co frío que fai polo monte arriba que va. Eu prefería quedar aquí ao quentiño, no inferno. Xa, pero digo que non teño sitio, home. Mire vostede aí, mire ben que eu de novo era moi pecador, Paquita? Sí, eso se nota, sí. Na mili, supoño. Sí, con Paquita, sí. Con Paquita e consigo mesmo. Bueno, entón, a ver, mira, a ver, bueno, vostede de gula vai bastante ben. Vostede de gula pecou, vamos, pecou que quixo máis, de gula vostede... Sí, de gula sí, porque eu da papatoria, vamos, sin problema ningún. De feito, mira, eu era dos que iba a todas as feiras gastronómicas. Normal. As de clocló, as outras non. Como todos. E aparte con Maruja, que me facía uns callos, un cocido, un churrasquiño, un urliscos pa cear e con viño da casa, vamos. Papatoria en niveis, eso está ben. E de preguiza tamén, vostede pecou moito por omisión, sobre todo. Sí, preguiza, é que eu son funcionario. Era funcionario. É daquela de ser da Kazán e viña de serie. Convalida. Sí, xa, claro. Sí, pero non van a aplaudir tanto agora, No,
porque de vostede de luxuria moi mal, é que de luxuria non me pegou vostede nada. Verdad? Nada, Verdad? Claro que nada. Se le decía a Maruja, pero é que a culpa é dela, porque non quería. Non quería, non había maneira. Que se fuera por min. Viñamos os dous po inferno. Bueno, hombre, espera un momento. Sí, hombre, que tal? Sí, claro, subimos a temperatura que faga falta. Como sempre, as súas ordes, señor Galloso. Como? Que está Galloso, o do lugar está aquí. Sí, Bueno, carallo, bueno. é o xefe. Oh, como se cotiza? Xa ve. Por eso se conserva tan novo. Xa ve. Sí, claro que sí. Pois é o que ten. Fixe un pacto. As presentadoras van morrendo, pero el mantense. Sí. Pacto con de años, sí, señor. Sí. Bueno, pues... Bueno, además ahora sí que non podo atendelo máis, ¿Qué? sobre todo despois deste chiste. O sea, que sinto moito, pero... No, pero... Ahora sí que xa non podo facer nada porque chama o xefe e o xefe hai que atendelo porque senón... Xa, pero faga algo que eu non podo quedar así, Eu non podo facerlle nada. Eu que sei, deme algún consello vostede, eu que sei... que Vale, sei... que ve vostede ben, voulle facer un favor, veña. Ah, Voulle dar unha carta de recomendación. ai sí. Sí. Con esta carta vai entrar vostede directamente como director dunha sucursal bancaria, que son os nosos mellores clientes. Nunha caixa. Sí. Vostede agora non ten máis que ir recetando preferentes aos velliños, e xa verá. Vai vostede entrar no inferno pola porta grande. Ai sí. Sí. Bueno, Oye, todos están aquí, todos os directores están aquí. sí. Bueno, pero vou encantado. Mira, hasta lle vou regalar unha rosa. Bueno, Aí moitas vai, gracias. pa usted. Bueno, así que director de sucursal, non? Bueno, o que faga falta por unha eternidade o quente. Que maravilla. Bueno, graciñas, Nada. gracias. Iso que tal, Pues a ver como lle chamo eu a banco agora, porque... Bueno, que tal, Galloso? Bien, estupendamente. Pues nada, Aquí no inferno vivise... Contento. ¿Verdad? Sí. Bárbaro. Nada, pues vou a sucursal a ver cal me tocou. Muy bien, Veña. a ver, Pues nada. xa nos dirá. Muy bien, A pecar, a pecar. Vale, chao, guiño, chao.